O que agora é unha residencia de maiores a estrear, antes era un motel. O novo centro de anciáns está situado na Goulla, no concello de Meis. Trátase dunha residencia privada con capacidade para 59 usuarios. Hoxe foi a súa posta de longo despois da fonda reforma levada a cabo nestas instalacións. Eso foi complicado, porque a verdade é que a parte de abaixo é toda reformada, esta zona sí que é certo que se reformou e ampliouse certas zonas como as habitacións, pero abaixo foi todo feito de novo, porque claro, era como un sótano, todo eran os garaxes, foi complicado, pero creo que quedou bastante ben. Nestes primeiros días hai 7 usuarios coa previsión de que se vayan incorporando máis pouco a pouco. Os primeiros residentes estánse adaptando ben ao novo espazo. Os usuarios, a verdade é que moi ben, adaptáronse moi ben, están moi cómodos, cas familias tamén super ben, nada máis, é simplemente agora adaptarnos nós a eles a nós e a contorna tamén. Nesta residencia traballan 13 profesionais. Dende a dirección do centro entenden que un servizo como este era moi preciso na comarca, onde escasean as prazas. Aquí as que se ofertan son todas privadas. A alcaldesa de Meis, que visitou hoxe o novo centro, puxo en valor o servizo. Para mí é un orgullo, primeiro porque se xeran postos de traballo, segundo porque se está prestando un servicio e terceiro, que xo falei con Alba, que tamén é positivo para un concello no que estamos pelexando por fixar poboación, que os usuarios e usuarias se vayan empadroar no noso concello, non? Pero como unha cousa non quita outra, aproveitou Marta Giraldez para reivindicar de novo unha residencia pública na comarca. Non exime de que a Xunta de Galicia cumpla cas súas obrigas na nosa comarca, unha vez pechado o asilo de Cambados, e tamén se precisan por residencias públicas, non? Isto é moi preciso, nesta comarca agora carecemos de residencias públicas e hai moitas familias que o están demandando. As tarifas neste novo centro privado oscilan entre os 1.900 e os 2.400 euros ao mes.